A historia de Don Pedro e Dona Inés será contada este venres a partir das 5 da tarde na Biblioteca Municipal do Sabiñao, en Escairón. Un contaconto será o encargado de achegar aos máis pequenos a vida da muller que reinou despois de morta, paseando a ficción unha historia real, a de Dona Inés de Castro. Ao rematar esta actividade terá lugar un obradoiro de ilustración no que se representará un fragmento desta historia. A actividade desenvolverase dentro do proxecto de Obradoiro sobre a figura de Iner de Castro que o CIN en colaboración co colectivo Lemos Lé desenvolverá nos centros educativos de primaria e bibliotecas municipais de Monforte e Comarca, co gallo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Tamén se presentará o primeiro certame de divulgación Mulleres de Lemos que desenvolve o colectivo Lemos Lé.